Invictas no que levan de tempada pelexando pola Liga Galega de Traíñas e con ganas de clasificarse para a bandeira da Concha de San Sebastián. Así se presentou onte o equipo feminino do Club de Remo Náutico de Ribeira, liderado polo seu presidente e adestrador Jesús Silva. Nun acto ao que acudiron todas as integrantes do equipo ribeirense, moitas delas vidas de outros concellos veciños e incluso dende Ferrol, Silva quixo aproveitar esta oportunidade para amosar a confianza que deposita nelas e o entusiasmo que teñen as deportistas por seguir gañando como ata agora. Ahora no que vai de temporada, bueno, pues aquí en Galicia somos invitas, tanto en bateles como en trainerías e ahora tamén en traíñas. E bueno, pues intentar seguir con este bo ritmo, non, de regatas. A ver, hasta ahora están salindo ben as cousas, a ver ahora a reta final, o que nos queda. Tamén acudiu á presentación o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, quen quixo aproveitar a ocasión para felicitar os bons resultados do equipo feminino. Ademais, asegurou que dende o Executivo ribeirense están a traballar para habilitar unha nova nave de adestramentos, xa que a día de hoxe o Clube de Remo entrena nun espazo cedido pola Cofraría da Guiño. Sabendo das carencias que temos para poder axudar no que son en subvencións, temos empeñada a nosa palabra de que tan pronto Portos nos dé o que é a autorización, pois o poder empezar con esa nave de entrenamientos que requieren, posto que agora están funcionando gracias á colaboración da Cofradía da Guiño, pero en realidad necesitan un tipo de instalaciones que cumplan con outro tipo pois de condicións que desgraciadamente non reúne a instalación, non? Agora só queda esperar para ver os resultados do equipo ribeirense, tanto na Liga Galega de Traíñas como na bandeira da Concha, que se disputará a partir de finais de agosto en San Sebastián, onde espera voltar a clasificarse para a final.